lo amenazó un cuchillo petándole la ventana, que le iba a quemar la casa, luego arrancó una cantarilla, mandándole audios toda la noche. Nada, dejó a los niños, de tan caliente que estaba, pues cogió la motosierra y se acercó a su casa. Calientan toda la noche llamándote audios que te van a quemar con tus hijos dentro de la casa y tienes que hacer algo, porque ahí ya la policía, como no hacen nada en contra de este individuo. A lea da motosserra de Ferrol segue coleando. Os dous homes implicados están detidos, pero houbo unha segunda parte máis violenta aínda. A policía tivo que conter dúas mulleres familiares directas do da motosserra e unha delas acabou ingresada no hospital con golpes por todo o corpo. Boas tardes, venres 14 de novembro, benvidos ao Galicia Noticias. Un veciño de Vilalba quedouse en coche, un vehículo de gama alta que lle levaron directamente do garaxe do edificio. Asegura que cando foi pola mañá buscalo á súa praza de estacionamento, esta que ven nas imaxes, xa viu que non estaba. Os ladróns foron precavidos. Desactivaron a localización do vehículo, polo que non hai rastro del. O home xa o dá por perdido. Na vila, o roubo tampouco é que sorprendera moito. Sei que pasa roubos en casas e por aí en todos os sitios. Foi un fillo meu, que roubaron e o simpático é que dimos parte e a policía atrás dele acabaron queimándonos. En Moaña houbo un novo accidente de tráfico pola presenza de cabalos ceibos. Un coche chocou cun dos animais na estrada PO 313. O vehículo quedou con danos moi importantes, pero o condutor logrou salvar a vida. O cabalo implicado pola contra tivo que ser sacrificado. Algúns usuarios levan tempo denunciando a presenza de cabalos nesta vía na súa contorna. Denuncian que pon en risco a seguridade viaria e tamén a dos propios equinos. Estaba tirado na carretera, estaba ya ali un camión, grúa para collelo, estaba tráfico e el caballo, bueno, o caballo estaba, en vez de dar nas patas de atrás, que estaba como sentado con las delante puestas na carretera. Coa vía rápida abríronse moitos accesos de entradas e salidas e por aí sí que poden entrar é o peligro, vamos. Hai párrocos que deixan pegada na súa parroquia e dende logo ese é o caso do cura da Igrexa das Dores, de Lalín. Nos próximos días comeza unha nova etapa profesional tras ser trasladado a Melide. Unha marcha que está causando gran revolución entre os seus fregueses lalinenses. Eles non se resignan e o propio domingo van fretar un autobús custeado por eles mesmos para acompañar en Melide o que foi o seu sacerdote nos últimos 8 anos. Xa estamos votando, falta e aínda non marchou. A persona que pensaba nos demais. Non é este feito de que veñan a Melide, non é ninguna manifestación en contra dos que van a estar aquí, sino todo o contrario. Se eu sempre lle digo a eles, eu estou encantado, eu creo que van a estar felices en Lalín cos novos cregos que van a vir. Estou convencido de que así vai a ser, son persoas maravillosas e de seguro que os anos que voten aquí, despois cando les rematen, pois tamén lle farán un homenaxe, seguro que sí. A Policía Nacional desmantelou varios puntos de venda de cocaína na cidade de Lugo. Hai 3 detidos aos que lles interviñeron unhas 2.600 doses de droga preparadas para a súa venda e preto de 2.000 euros en efectivo. 2 deles foron detidos en flagrante durante unha compravenda. Un deles xa ingresou en prisión. A operación iniciábase tras varias denuncias veciñais. O operativo foi no barrio da Milagrosa, preto de varios establecementos que funcionan como afters e que acumulan numerosas denuncias por pelexas e por tráfico de drogas. Se vostedes viven en Lalín, atención, porque hai unha alerta pola presenza duns presuntos estafadores que están a actuar nese municipio. Acoden ás casas facéndose pasar por traballadores do Instituto Nacional de Estatística, o INE, e piden unha serie de datos persoais para elaborar o próximo censo. Con esa excusa conseguen información sensible das súas vítimas para despois estafalas. Levan un ordenador e tratan de conseguir fotos e mesmo a pegada digital dos que lles abren a porta. As forzas da orde lembran a importancia de extremar a precaución ante este tipo de calotes. Sorpresa mayúscula que levou un veciño de Vilalba cando foi pola mañá a buscar o coche ao garaxe e viu que xa non estaba. Roubáronllo e os ladróns desactivaron a localización do vehículo polo que non hai rastro del.
O home xa dá o coche por perdido. Gardouno no garaxe á noite como a todos os días, na praza de sempre, pero cando foi por el á mañá non estaba. Ao principio pensou que se trataba dunha broma, pero de broma tiña pouco. O coche roubárano. Ocorreu en Vilalba. Que un roubo faz en calquer lado, está claro. Foi un fillo meu, que lle roubaron e o simpático é que dimos parte e a policía atrás del acabaron queimándonos. Trátase dun vehículo de alta gama que conta cun dispositivo de localización, pero tamén o sabían os ladróns, pois desde as 2:30 da madrugada non hai datos, polo que todo apunta a que o desactivaron. A dúbida está en saber por onde entraron, xa que as portas do garaxe non están forzadas, aínda que si estaba aberta a que dá acceso ás escaleiras. O caso sorprendeu no barrio. Non me enterei, eu acabo de enterar hora mesmo que había marcado bien hasta aquí, punto. Non sei máis nada. Coches e desa maneira non roubaron, segundo comentaron, roubaron do garaxe, pero non sei máis. Sei que pasa roubos en casas e por aí en todos os sitios, O dono, que preferiu non saír ante a cámara, dubida que poida recuperalo e pide a colaboración cidadá. Se o ven ou teñen algunha información sobre o vehículo, que se poñan en contacto coa Garda Civil. Máis roubos, neste caso de 2 anéis de ouro, valorados en 1.400 euros en total. A suposta ladroa, unha veciña de Vimianzo que facía de asistenta no fogar da vítima. Pillouna a Garda Civil de Ponteceso. Hai alarma nos negocios do centro de Lugo polos intentos de calote coas voltas que protagonizou un individuo. Polo menos en 2 tendas e nunha cafetería, o mesmo home tratou de obter un beneficio ilícito coa excusa de que lle deran malo cambio. En todos os casos, reclamouse en éxito que lle desen o troco dun billete de 50 euros que non aboara. A xerente dunha tenda da Rúa Nova, no centro de Lugo, foi a primeira en dar a voz de alarma. Un home de mediana idade que se fixo pasar por cliente reclamou as voltas dun billete de 50 euros co que supostamente pagara días antes un popular xogo de mesa. Por sorte para o comerciante, puido comprobar que na data sinalada non vendera exemplar ningún dese artigo. Me preguntó cuánto costaba el virus, le dije que 14,95 y me dijo, claro, es que el otro día me diste de menos. Digo, ¿cómo que te di de menos? Y dice, sí, porque me diste 5 céntimos y un billete de 5, yo te pagué con un billete de 50. Si es que estabas hablando con una pareja, porque estaban aquí con un puzzle para un regalo, bla, bla, dando una serie de detalles que ya me hicieron sospechar porque ni hablé con ninguna pareja sobre ningún puzzle, entonces ya me extrañó. Unha vez alertados, o resto dos comerciantes do recinto histórico saltaron á luz outros casos similares. Noutra tenda, na céntrica rúa Doutor Castro, un individuo que respondía ás mesmas características tamén tratara do telo cambio dun billete de 50. Nesta ocasión, a excusa fora o suposto pagamento a semana anterior dun bocadillo. Entonces le dije que no lo recordaba, pero que me dijera bien qué día, que yo me fijaba en las cámaras y le señalé donde yo tenía la cámara y que si le había dado mal las vueltas, que efectivamente le devolvería el dinero. Cuando yo le digo lo de las cámaras, se quedó así y me dice, bueno, vale, le voy a decir a mi compañero, a preguntarle bien, a ver si se acuerda qué día fue y ya vengo y te lo digo. Y bueno, no volvió nunca más. A través das redes sociais da Asociación de Comerciantes e Hostaleiros Lugo Monumental, as afectadas tiveron constancia doutro intento de calote co troco de inexistente billete de 50 euros. Neste último caso, na cafetería máis antiga da Praza Maior, o mesmo suxeito pretendeu que lle desen 49 euros de volta tras pagar unha aposta de lotería dun euro cun billete de 5. Mismas características, mismo cuento, es un timo estar atentos. Y ahí nos enteramos que también había ido a una cafetería del centro a hacer lo mismo. Que se saiba, o autor destes intentos de calote en ningún caso chegou a conseguir ningún só euro das voltas de ningún billete de 50 imaginario. Hai que seguir alerta, como digo, na tarde de hoxe posiblemente a situación poida ser un poquinho máis calmada, pero mañá volverá outra vez con bastante intensidade estes chubascos, a meirande parte do día vai a estar con precipitación e algúns deses momentos de chuvia pode acadar intensidade. Estas imaxes que ven son dun accidente registrado nestas últimas horas en Cambados. O coche saiu da vía, bateu contra un talude e emborcou.
Sucedeu de noite en plena borrasca. Malia a aparatosidade do sinistro, o condutor, un varón de 26 anos, quedou ileso. Ata o lugar desprazouse persoal do Servizo de Emerxencias de Cambados, así como a Garda Civil. Tremendo susto en Moaña, na estrada PO 313 entre Marín e Moaña. Un condutor perdeu o control do seu vehículo de madrugada tras bater contra un cabalo. O animal, con graves feridas, tivo que ser sacrificado e os ocupantes saíron ilesos. Na zona hai unha elevada poboación de cabalos salvaxes e tamén de xabaril, aínda que moitos lle botan a culpa á escuridade e á mala visibilidade desta estrada. Aínda queda un tapacubos nas inmediacións do quilómetro 10,7 desta estrada PO 313 en que contra 6 da mañá deste xoves este coche batía contra este cabalo, provocando graves danos no animal que houbo de ser sacrificado e tamén no vehículo. Os ocupantes resultaron ilesos. Cando iba a Pontevedra, que estaba tirado na carretera, estaba ya ali un camión, grúa para collelo, estaba tráfico e el caballo, bueno, o cabalo estaba, en vez de dar as patas de atrás, que estaba como sentado con las de delante puestas na carretera, e non sei máis, eu seguí. No Morrazo, o accidente non sorprende a ninguén, xa que os cabalos circulan mesmo polo corredor, como ven nesta imaxe que gravamos en marzo. Nos montes de Moaña e Marín hai unha gran poboación de cabalos salvaxes. No monte tamén na contorna do lago Castiñeiras. Para algúns son demasiados, pero hai outras persoas que consideran que o problema da PO 313 é a súa falta de iluminación e visibilidade. Los caballos, un impacto con un coche es muy accidente seguro. ¿Habrá demasiados allí arriba? Sí, algunos hay. Vi algunos ahí arriba de las montañas. Non me sorprende. A ver, non ocurre moi a menudo, pero bueno, son cousas que pasan, os cabalos andan por aí e pode ocurrir. Hai demasiados cabalos, parece, non? Porque agora andan polo corredor tranquilamente. Non sei se é que hai moitos ou máis ben o que falla é a visibilidade na estrada. E arriba están todos soltos sempre. Baixan de Castiñeira e andan todos soltos. E así veñen os problemas, porque esa carretera é moi oscura. Entonces, ás 6 da mañán ou de noite, están no medio da carretera. Bueno, os cabalos andan todos por aí pola vía rápida, son do monte. Ahora coas estas das obras que se ya sacaron os vallados e todo, normal que teña algún accidente, cabalos, jabalís. No Concello de Moaña recíbense cada ano unha media de entre 90 e 100 chamadas ao ano pola presenza de cabalos nas vías. Neste caso, o animal tiña microchip dunha asociación de Marín, que, segundo algunhas fontes, podería ter que asumir os gastos derivados do accidente. A borrasca Claudia segue estacionada en Galicia e deixou xa unha chea de incidencias en todo o país. En Santiago, por exemplo, xa van máis de 220. Ás portas da fin de semana seguiremos en aviso amarelo por chuvia e vento, pero a boa noticia é que de cara a domingo a cousa vai ir amainando. Esta é Claudia, a borrasca que desde o martes está estacionada ao oeste do país. E estes son os seus efectos. Imaxes de Santiago de Compostela na tarde de onte. A de hoxe pode mellorar un pouco, pero ollo, non significa que Claudia nos abandone. A tarde de hoxe posiblemente a situación poida ser un poquinho máis calmada, pero mañá volverá outra vez con bastante intensidade estes chubascos. A meirande parte do día vai a estar con precipitación e algúns deses momentos de chuvia pode acadar intensidade, polo tanto non hai aínda que relaxarse. Na zona oeste da provincia da Coruña rexistráronse cantidades de arredor de 300 litros por metro cadrado, algo inusual xa que é máis do que debería chover en todo o mes de novembro. En Compostela foron máis de 200 litros, deixaron unhas 225 incidencias. En outros lugares non acadamos esas acumulacións de chuvia tan fortes, pero sí superamos neste episodio de Claudia os 100 litros por metro cuadrado de xeito bastante xeneralizado na provincia de Pontevedra, moitos lugares da provincia de Ourense e zonas da Coruña, quitando a zona norte que ten algo menos de precipitación. Jornada de hoxe venre, seguimos con algúns avisos amarelos, tanto por vento como por chuvia, principalmente na zona sur da nosa comunidade, Galicia, na zona oeste, a parte norte da Coruña, norte de Lugo, quedan un pouco máis a salvo. A borrasca, como digo, non remata hoxe, vai a
a seguir na xornada de mañá sábado, volveremos a ter un sábado, polo tanto, de tempo moi cambiante, bastante desapacible, con chuvias que en algúns puntos de Galicia serán frecuentes, por momentos con bastante intensidade, poden ter o mesmo carácter tormentoso, de novo avisos amarelos por vento e por chuvia. Os avisos non se desactivarán en principio ata o domingo, cando parece que por fin, contanos, Claudia irá amainando. Con todo, o tempo seguirá desapracible. Xa o luns mellorará, pero iso sí, baixan as temperaturas. Xa ben, esta fin de semana non vai ser precisamente a ideal para pasear ao aire libre en lugares tan destacados para iso como o Paseo de Samil onde estás ti, Alejandro. Sí, aquí seguimos baixo os efectos da borrasca Claudia, por momentos con fortes refachos de vento e tamén importantes chuvias. De feito, no que vai de xornada aquí en Vigo xa se recolleron 33 litros por metro cadrado. Agora mesmo a situación está un pouquiño calmada, de feito durante a mañá vimos algunha raiola de sol. Unha das zonas máis afectadas por esta borrasca Claudia está sendo as Rías Baixas, en xeral a provincia de Pontevedra. Aquí durante as vindeiras horas seguirán os avisos amarelos, aviso por mar de vento con ventos de forza 7, tamén aviso amarelo por ondas que poden alcanzar incluso os 4 metros de altura e tamén aviso por chuvias. Ollo, nalgúns puntos poderían recollerse ata 40 litros por metro cadrado en tan só 12 horas. Parece que, como ben indicabades, o domingo comezará xa a mellorar a situación. Despediremos a borrasca Claudia, pero polo momento o que toca é seguir co chubasqueiro e tamén co paraugas. Vengo de Formentera, que es un sitio que hace sol y buen tiempo habitualmente, y este tiempo pues para nosotros de maravilla. Ver llover pues te condiciona un poco, pero está bien. Eu con normalidade. Para min, recórdame cando era rapaz xa había isto. Pantalón de salir ao monte, chubasqueiro, botas de goma e tiramillas. É o que queda, non? Seguir paseando. Traigo, xa... A chuvia non o frena. No, xa traigo o bocadillo no coche por si acaso e tirar para diante. Ante esta situación meteorolóxica tamén se extrema a vixilancia en algúns ríos da comunidade ante posibles aumentos de caudal e desbordamentos. Abela. Está chovendo en Santa Comba, leva facendo con moita intensidade nestas últimas horas. Caeron nesta comarca máis de 100 litros de auga por metro cadrado. Iso fixo ou está facendo que os ríos baixen moi altos. Estamos sobre unha ponte pola que prácticamente este río Xallas pasa por riba. O que nos comentan aquí é que esta cantidade de auga extra e moi intensa que caeu nestas últimas horas chegou nun momento no que os ríos estaban bastante baixos. Tiñan bastante marxe tamén para acoller máis cantidade de auga. Pero que pasa? Que esta auga está rebordando en moitas destas zonas, aínda non chegou ás casas porque a terra aínda tiña tamén marxe para absorber esta cantidade de auga. Como vemos aquí, a auga deste río baixa por esa zona e non chega ás casas, pero case. O que nos din aquí é que se continúa chovendo con esta intensidade e de xeito continuado, a terra podería non ser quen de absorber tanta auga e a cousa podería ser diferente. Sí, xusto agora cando viñamos para aquí vimos que estaba bastante crecido, que xa inundara algunha finca. En Santa Comba tamén, en San Cosme de antes tamén chove bastante. Últimamente, desde que empezou a semana lunes, ao mediodía era unha cousa sin xeito. E anda nos inundou todo, os ríos, as leiras e todo, como todos os anos que ven o inverno. Pois mira, Dios de agua, que senón non nos podemos bañar. Se teñen previsto visitar Ourense para gozar das súas aguas termais, saiban que hai cambios a partir da vindeira semana. Laura. Sí, a partir do luns 17 de novembro, tanto estas termas públicas da Chabasqueira como as próximas do Muiño da Veiga estarán pechadas ao público. O motivo non é outro que a subida de caudal do Miño. A auga acaba por cubrilas facendo imposible o baño, unha circunstancia que se repite cada ano e que obriga os usuarios destas termas a recurrir ás instalacións privadas ou a agardar ata a reapertura na primavera para gozar do baño nestas augas termais. Nin a chuvia, nin a baixa nas temperaturas botou para atrás os bañistas na Chabasqueira, malia saber que o nivel do río podería xogarlles unha mala pasada. Os han dicho que igual ya están hundidos, las termas ya están bajo agua, que si sube el río mucho se inunda. Pero mira, hemos tenido suerte. Coas últimas chuvias aumentou o nivel do Miño o seu paso por Ourense. En previsión de que puidera cubrir as termas, o Concello, como cada ano, pecha a partir do luns a Chabasqueira e o Muiño da Veiga. Ano pasado é iso que hai acontecido, pero
Facemos a marcha, vamos até o Otariz. As de Outariz, tamén públicas, non pechan, así que son unha das alternativas preferidas polos usuarios. Unha vez que as pechan, logo vimos aquí a Outariz porque son as únicas públicas que quedan. Temos a de Canedo, que o rio não chega, e depois temos a de Paga, porque também não é caro, é barato, não chega a 5 euros. Também se pode ir. Sabe-se pode ir, é muito barato, não há problema. Aqui em Espanha é tudo bom. Aquí non se poderá vir, pero habrá que buscar outra alternativa. Pero non todos os usuarios están de acordo con este peche, especialmente os que visitan as termas a Cotío. Bueno, unha cousa que se pechen o día que sube, pero vamos, cando o río non vai sempre co caudal alto. Cando o caudal está baixo, pois deberían estar abertas. Non ides deixar de vir por isto? No, claro que no, por supuesto. E sen esquecer que quedan outras propostas termais na cidade. Hai que probar a Chabasqueira, que abriron outros días novas. E habrá que mirar a ver como quedaron. As termas da Chabasqueira e o Muíño da Veiga permanecerán pechadas ata primavera, que será cando volvan a acoller a todos os visitantes. Atención á seguinte historia. Veciños de Lalín fretarán un autobús o domingo para acompañar o que foi o seu sacerdote durante os últimos 8 anos, Marcos García. O párroco encargarase a partir de agora de 15 parroquias de Melide. A desta mañá foi unha das últimas misas que Marcos García oficiará na igrexa da Nosa Señora das Dores de Lalín tras 8 anos de servizo neste concello. O domingo estrearase no seu novo destino, en Melide, unha marcha obrigada que está causando conmoción entre os fregueses. Moito, non? Sí. Non me quero emocionar, pero... É unha persoa moi querida. É moi querida, moi querida. Teño moita pena por ele, porque era unha persona fabulosa. Se podía facer un favor, facío. El era estupendo, Sí se va a echar mucho de menos a Marcos. Unha persona que pensaba nos demais, sobre todo nas persoas que necesitaban. Como migrante nos ha apoyado mucho, nos ha ayudado, nos ha consolado. Es un ser muy noble. A pasada fin de semana unhas 400 persoas renderonlle homenaxe cun xantar. Este domingo un nutrido grupo acompañarano na súa estrea en Melide. En principio éramos unhas cuantas personas que decidíramos ir a acompañar a Marcos a Melide, a súa primeira misa, un pouco por agarimo hacia él, por cercanía, e despois a xente empezounos a pedir si poñíamos un autobús, dixémoslle que se había xente para fletar un autobús, que o fletábamos. Hai xente que vai a ir nos seus coches particulares, pois porque queremos acompañalo no primeiro día do seu novo destino, porque lo merece, así de claro. O párroco recibe todas estas mostras de cariño con humildade e satisfacción e desexando o mellor pros seus sustitutos. Non é este feito de que veñan a Melide, non é ninguna manifestación en contra dos que van a estar aquí, sino todo o contrario. Se eu sempre lle digo a eles, eu estou encantado, eu creo que van a estar felices en Lalín cos novos cregos que van a vir. Estou convencido de que así vai a ser, son persoas maravillosas, e de seguro que os anos que voten aquí, despois cando les rematen, pois tamén lle farán unha homenaxe, seguro que sí. Melide non lle resulta extraño. Restudou ali na adolescencia e conserva boas amizades. Encara con ilusión o seu novo destino. Como decía aquel, co desexo de facer o ben e facelo ben. E unha das noticias das últimas horas, dende logo, a lea con ameazas incluídas cunha motoserra no barrio de Caranza, en Ferrol. Hai 2 detidos, unha hospitalizada. Imos de seguida con testemunhos novidosos aquí no Galicia Noticias. A Garda Civil investiga un veciño de Cedeira por varios delitos. Primeiro, agrediu presuntamente o seu compañeiro de piso cun vaso. Despois, cando a vítima foi socorrida por un veciño e trasladada ao PAC, o agresor iniciou unha persecución co seu vehículo. As cámaras de seguridade registraron o momento en que arremetía con el o da vítima, que acababa de estacionar. Dase a circunstancia agravante de que por infraccións anteriores lle foran retirados todos os puntos do permiso polo que non podía conducir. A este delito súmanse os outros 3 que se lle imputan: lesións, danos e condución temeraria. Segue en pé outra lea, a xa coñecida como a da motoserra de Ferrol. Os 2 homes implicados están detidos, pero houve unha segunda parte máis violenta aínda. A policía tivo que conter 2 mulleres familiares directas do home da motoserra e unha delas acabou ingresada no hospital con golpes en todo o corpo.
Sei que a viña quente da noite lanzouse motoserra en man contra un veciño que foi amigo e tamén é primo, netos de 2 irmáns. Todo empezou de madrugada, por 20 euros. Iván ese fue a la casa de mi hermano a pedirle 20 euros, mi hermano claramente no se los dio, quitó una cantarilla, les estaba amenazando con los niños. Porque te calientan toda la noche llamándote audios y te van a quemar con tus hijos dentro de la casa y tienes que hacer algo. Cogió mi hermano por la mañana, fue a su casa con una motosierra, bajó con un rastrillo, Iván, y con 2 cuchillos. Malia os berros e as ameazas, Antonio e Iván evitaron chegar ás mans, pero era só o comezo da historia. Quedaba a segunda parte menos espectacular, pero máis violenta se cabe. As mulleres da familia de Antonio botáronse contra outro home e a policía tivo que intervir. Nos dieron una paliza a mí y a mi cuñada. De hecho, mi cuñada está ingresada a la residencia con 4 grapas, operada de la mano y todo el cuerpo, vamos, que no se puede ver. Y yo fui detenida por quitar una navaja a Iván. A muller de Antonio acabou no hospital operada de urxencia, confirman as imaxes. Tamén a irmá ten golpes por todo o corpo. La policía local se ensaya con 2 mujeres de 22 años, 2 niñas, y les rompe pero la cabeza con las porras de hierro. Hay vídeos que hacen un maltrato a la mujer que no lo tienen que hacer. Me dice que las reducen y tal, y las detienen, vale, pero lo hicieron, eso no se puede hacer a una mujer. Considéranse vítimas dun abuso da policía local que prevén denunciar. De momento os denunciados son os implicados. Joana por ameazas cunha navalla, Antonio cunha motoserra e tamén Iván, un vello coñecido da policía que acaba de sair do cárcere despois de máis dunha década á sombra. Acaba de salir de pagar 14 años, le entró a robar a los abuelos de Antonio hace 14 años, le entró a robar en la vivienda, le robó todo el oro, todo. Hace 1000 y unas por ahí de noche. Te quema los coches, te los raya. Como aparecieron coches rayados hace un mes, lo sabe la policía, sabían que era él, pasaron de todo, pero bueno. Onte en Caranza pasouse medo, hoxe coméntase con algo máis de sorna polo exaxerado da historia. Tamén está en boca de todos estes días ese confinamento obrigatorio de todas as aves de curral do país que colleu por sorpresa máis dun criador. Nas últimas horas tiveron que poñerse mans a obra para cumprir con esa medida para a prevención da gripe aviaria. Os criadores teñen 2 opcións, ou ben poñer malla paxareira ou ben confinar as súas aves. É o caso desta leira. A imaxe habitual sería dun montón de galos e galiñas de mos comendo ao aire libre, pero agora están moi xuntiños confinados no interior destes galiñeiros. A súa criadora esta medida colleuna por sorpresa e teme tamén que poida haber baixas na produción de ovos ata que as galiñas se adapten á nova vida e tamén que haxa máis baixas nos galos, xa que ao estar tan xuntiños nun interior é posible que pelexen aínda máis do habitual. Estou pensando que vou cerrar con unha malla con a rede este cachiño hasta aquí para conservar os poñedeiros e para que non lle... Esta criadora de Vila de Cruces non contaba con ter que buscar tellado para todos os seus galos e galiñas dun día para outro. Veste obrigada a encerrar animais que están acostumbrados a estar ao aire libre, que non tes as instalacións preparadas para encerralos dun día para outro, porque dun día para outro non se fan as cousas, é moito espacio, son moitos animais, non é fácil. Na súa explotación non hai malla paxareira que evite o contacto coas aves silvestres e ten unha extensión de terreo demasiado grande como para instalala agora. Así que María optou por confinar os galos nestes pequenos currais. Pero a rozadura, neste caso, non fai o cariño. Porque ao estar encerrados van a picarse, van a comerse, vai haber baixas, bastantes. Son gareiros en liberdade como cando estén encerrados. Agarda que o confinamento non se estenda moito no tempo, xa que tamén teme que o cambio de rutina poida baixar a produción de ovos. Non teñen os seus poñedeiros habituales, non están no sitio onde poñen normalmente, van deixar de poñer por uns días, estresanse e van a deixar de poñer. E unha vez que collan a rutina outra vez de empezar a poñer, pois comerán os huevos, porque como están encerradas, están aí nun microespacio, pois a produción vai se ver moi afectada nese aspecto. Polo momento en Galicia non se detectaron focos de gripe aviaria en explotacións, pero o incumprimento deste confinamento pode supoñer sancións. O obxectivo é evitar o contaxio coas aves silvestres que se atopan na fase de migración cara ao sur.
Os veciños de Caldas de Reis queren paralizar o estudo da variante oeste e acceso ao porto de Vilagarcía. Aseguran que este proxecto do Ministerio de Transporte e Mobilidade Urbana deixará incomunicadas as súas parroquias. Falan de graves prexuizos sociais, económicos, ambientais e patrimoniais e propoñen un trazado con menor impacto. Piden que o Ministerio escoite as súas demandas. Encheron de cruces as zonas afectadas, simbolizan para eles a morte das súas parroquias e o proxecto da variante oeste unido ao acceso ao porto de Vilagarcía sae adiante. Nos o que solicitamos é que os dos obxectivos se separen. Nos estamos a favor da variante oeste, pero o porto de Vilagarcía ten outras opcións que non afectarían ao rural do concello de Caldas de Reis. Nos o que necesitamos é unha carretera que nos saque o tráfico de Caldas, do centro de Caldas, porque si realmente o necesitamos. Nos o que non queremos é o acceso ao porto, o sea, eso é como unha muralla física que vai a partir as aldeas, un simple desplazamento diario noso de ir de Caldas a Vilagarcía para traballo, para gestións, complícasenos moitísimo porque temos casi que duplicar o traxecto que facemos normalmente. Ahora vamos a ter que ir por as vías de servicio. Falan de fatais consecuencias a nivel social, económico, ecolóxico e patrimonial. Tiraría casas, negocios de sempre, negocios novos, impediría o crecemento do rural. Isto significaría a ruptura, o aillamento, o envellecemento. Aparte ya somos una parroquia donde hemos sido afectados por el gasoducto, por la autopista y, en fin, que ya es lo que nos faltaba. A paisaxe rómpena completamente, porque, claro, eso vai levar taludes, vai levar elevacións, vai levar puentes, vai levar de todo. Para un camión que veña do porto cargado e que irá chegar á autopista, se o fai por ese vial novo ou se o fai pola antigua carretera tal como está, a ganancia non superaría os 30 segundos. Por medio minuto é necesario gastar 70 millóns de euros que costa ese vial e causar o daño os veciños. Pensan que un trazado de menor impacto é posible. Entón, nos que queremos é conservar as cousas tal como están. E hai outras alternativas. Non somos xente egoísta. No estamos porque non se faga e se solucionen os problemas que teña Caldas realmente, sino que se tienen que facer de outra maneira, ¿no? E ter en conta aos veciños. Os veciños de Caldas de Reis e os de Portas, outro dos concellos afectados, presentaron milleiros de alegacións ao proxecto. Agora preparan unha manifestación para pedir que o Ministerio escoite as súas demandas. Tamén nunha aldea do Parque Natural do Xurés, Guntumil, están en pé de guerra contra a instalación dunha antena de telefonía móvil. Máis de 80 persoas xuntáronse na última asemblea para recoller sinaturas e comezar a tomar medidas que impidan a instalación desa antena ao pé das casas. Aquí nesta leira, a entrada de Guntumil, pegada ás casas, queren colocar a antena de telefonía móvil. Aí, nese canteiro. Hai que mesmo nesta finca. Aí que teñan aí os turchos, os pauciños metidos, onde a querían por aí, que mesmo. A min poría unha antena en frente da miña casa, levanto má mañá xa vexo o almatroste ali. Eu eso non o quero de maneira ninguna. A ver se chega unha negociación e que se poña fora do pobo. Todos os artículos hablan mal de estas radiaciones. Y después incluso los informes oficiales dicen que son necesarias más investigaciones al respecto. Por todas estas informaciones, pues llegamos a la conclusión, todo el colectivo de esta zona, que non queremos la antena. Nunha asamblea, toda a veciñanza amosou o seu rechazo á antena e recolleron máis dun 100 de sinaturas. É que eu veño sempre, que tiña aquí onde cocer os porcos, as pitas, e todo veño aquí sempre. E poríanlle enfrente? A puñan aí enfrente, claro. E non a queremos. Non a queremos. Entón usted quería a antena a beira da súa casa. Eu creo que non. Din que no Parque Natural do Xurés hai espazo de abondo para poñer unha antena que solucione os problemas de cobertura. Pero sei que hai monte para pôr. E o que pasa é que queren fazer daño. Jolín, pero eso non se pode facer. Dicen que desprende radioactividade, claro, e a xente non está de acordo niso. Non é outra cousa. Do resto no monte non hai problema ningún, penso, vamos. Por nadie, a xente está a favor incluso, porque se queremos unha cousa temos que querer a outra, está claro. Se queremos o mel temos que querer as abellas. Polo onde menos prexudique ao pueblo. Retirado das casas. A comunidade de Montes de Guntumil xa propuxeron poñela na autoubicación afastada das casas. O cual dixo que non iba a aceptar eso, que mover unha antena e as perspectivas de levarlle a corriente que eran moi caras,
que a iba a colocar no seu sitio original, que era no punto de acceso ao principio, que era entre as casas no pueblo. De maneira ninguna, rotundamente non a quero ali. Loitarei con uñas e dentes. Vendo a indignación dos veciños nesta aldea de Muiños, vai haber loita para longo. Ata aquí o Galicia Noticias deste venres, quedan xa con Marta de Arriba e o Telexornal. Moitas grazas pola súa compañía e feliz fin de semana.